O peirao do ramal ten un calado de 7 metros e o buque que Greenpeace quere atracar no porto Vilagarcía, o Rainbow Warrior, precisa 5,1. Partindo destes datos, os membros da Asociación Xuventude Activa en Sinerxía, XAS, reivindican que hai calado suficiente como para recibir na cidade a embarcación insignia da organización ecoloxista. Sinceramente, creo que por motivos meramente políticos a autoridade portuaria non lles deixa atracar aquí, cando históricamente xa teñen vido outras fragatas do mesmo tamaño ou máis, alegan que por motivos de seguridade non poden atracar o barco de Greenpeace. Dende o colectivo critican a falta de respecto cara á defensa do medio ambiente que o seu xuízo está amosando o Porto Vilagarcián ao non dar acollida a este buque. Non teñen os mesmos intereses que a poboación de toda a ría da Arousa. Aquí somos de Cambados, estamos xente de Boiro, estamos xente de Vilagarcía loitando polos nosos intereses para que poida atracar o barco de Greenpeace e veña a ofrecernos todas as actividades que nos querían ofrecer. A discrepancia política que teñen entre o Estado do PSOE e a autoridade portuaria que pertence ao PP é a que está simplemente poñéndose trabas para que, en contra de todos os intereses dos galegos. As trabas que está topando Greenpeace para atracar en Vilagarcía tamén xurdiron no Porto de Vigo, o que pretende facer parada este mércores na capital ourusá para ofrecer un programa de actividades divulgativas. Bueno, para empezar, quería ofrecernos 3 concertos dentro do barco e unha serie de actividades tanto de formación como de conciencia ecolóxica que tanto necesitamos nunha das rías máis contaminadas de toda Europa. A autoridade portuaria insiste en que as actividades anunciadas por Greenpeace non están autorizadas e que non se poden celebrar por motivos de seguridade porque o peirao de pasaxeiros non ten calado suficiente. De non conseguilo o permiso portuario, o colectivo ecoloxista estuda agora fondear o buque na ría da Arousa para tentar lanzar igualmente a súa mensaxe en defensa do planeta.